temos que falar tamén, nesta primeira hora imos falar dun novo título do Burela. Dicía eu nos titulares, seguramente o mellor equipo, o mellor club de fútbol sala e de calquera outra especialidade deportiva en Galicia nos últimos tempos. Ninguén suma máis títulos co Burela. Esta temporada que semellaba que non estaban tan ben, non? Que na Liga, pois non como están un pouquinho máis irregulares, son segundas, pese a todo. Pois chega a Copa, chega outro torneo e o conxunto do Burela non falla. Gañaba onte impoñéndose na final o Roldán e de novo campeón da Copa da Raíña. Antía Pérez, que tal? Boas noites. Boas noites, que tal? Como estamos? Moi cansas despois da festa ou despois do partido? Que cansou máis? Bueno, eu penso que despois destes 3 días a festa foi o mellor. Ao final celebrar un título a calquera lle gusta, pero nada, temos moitas ganas de seguir sumando títulos e de seguir celebrándoos, claro. Dicía que sodes case que, facendo un paralelismo, o Real Madrid do fútbol, non? Porque cando incluso non sodes favoritas ou non chegades tan ben, chega o momento dunha fase final dunha competición e o Burela nunca falla. Sí, ao final sí que é verdad que en Liga igual nos está costando un pouco esa regularidade que ao mellor está tendo o Atlético Navalcarnero, pero bueno, eu penso que ao final estamos competindo cando temos que competir, que é cando se ten que ganar o título, e o estamos levando, estámoslo facendo moi ben, e con ganas dos play-offs e poder trelos para Burela tamén. A ver, con que te quedarías destes 3 días que viches en Madrid nesta disputa desta fase final? Cal é o momento que vas guardar para sempre na túa memoria, Antía? Pois mira, a verdade é que compartir estes 3 días con toda a xente que levamos daqui do clube, toda a afición que veu e todo é especial. Ao final estábamos ali e sentíamonos como na casa, pero bueno, penso que ao final ganar a final en sí foi preciosa, ver as dúas aficións volcadas polo fútbol femenino e que nos axuden a crecer así é un orgullo, tanto a afición nosa como a de Roldán, e eu penso que me quedo con eso. Non sei se cando veíades que Navalcarnero que caía derrotado na semifinal dicíades, agora sí que non podemos fallar, ou para vos ia ser o mesmo xogar ante Roldán que ante Navalcarnero? Ao final eu penso que contra Futsi sería diferente porque é un clásico, pero eu penso que calquera dos dous equipos se houvese posto igual de difícil. Roldán fixo unha copa excepcional, fixo unha final que nos puxo as cousas difíciles hasta o último segundo. Ao final, deso se basa o fútbol sala, que non se sabe quen vai ganar, a un partido pode pasar calquer cousa, e iso é o bonito deste deporte. Agora tedes que amosar que en formato concentración, Final 8, poderíamos dicir, o final a 8, o Burela case que inalcanzable sempre, que nunca falla. Agora tenéis que demostrar que non queredes fallar nos playoffs, ¿no? Porque nos playoffs ides estar. E seguramente esta temporada, nunha hipotética final, non ides ter a vantaxe a cancha a favor. De momento está por ver, ainda quedan algúns partidos de Liga para intentar alcanzar esa segunda plaza, pero bueno, eu penso que estamos nunha dinámica moi boa despois deste título e da Supercopa tamén. En xeral estamos facendo unha temporada bastante completa e para rematala queremos traer esos playoffs para casa. A xente que xa viveu aquí o ano pasado os playoffs quere quitarse esa espiniña clavada que tiñan, e así vamos a intentar axudar as novas para que así seña e para traelo para aquí, para Burela. Porque ti non estabas o ano pasado no Burela, ti pasaches polo Lourense, pasaches polo Pollo, se non me equivoco, ti eches unha experiencia en Zaragoza e agora voltaches a Burela, sí. Voltaches a Galicia para xogar no Burela. Menudo carrusel de equipos que xa levas, porque ti ainda eres nova para a tua idade. Non sei se o que queres agora é botar vencellos e botar aí pois un tempo xa en Burela no mellor equipo do mundo de fútbol sala. Sí, ao final eu penso que toda xogadora aspira a estar no máis alto, e o máis alto a día de hoxe é Burela, e eu quero facer raíces aquí e quedarme todo o tempo que poida, empaparme da xente que está aquí, que me axuda e me aporta todos os días e me fai crecer, e iso é o que aspiro para moitos anos. No persoal, é o teu primeiro título como profesional? No, xa ganei outra destas con Ourense, a Supercopa ahora con Burela a pasada. É que é moi diferente gañar unha Copa de Raíña con Ourense a gañala con Burela? A ver, foi diferente porque ao final con Ourense era máis pequena, era a miña o meu primer título, así grande, por así decilo,
pero bueno, aquí sabes que viñeches a un club para ter que ganar todos, non só este, sino en todos os que haxe durante o ano. É doble especial porque traballas o triple para eso, sabes? Entonces, eso, cada título que se xoga é un honor poder traelo para aquí e sobre todo como te reciba a xente. É moi diferente xogar no Burela a xogar nun equipo que non é Burela? No día a día? Sí, eu penso que sí, ao final aquí eres profesional, entrenas e vives por e para isto, e ao mellor noutros equipos sí que tens que compaginar máis cousas como traballo e todo, e ao final esas cousas, esos pequenos detalles se notan. Aquí Burela aspira a todo, a diferencia que a mellor diferencia de Ourense e Poio nos clubs que estuven antes. Antía, dicías agora que tamén é diferente a afección, non? Que onte cando chegaches onte ou hoxe a Burela? Onte. Chegaches onte e seguro... O sea, bueno, ás 4 da mañá. Ás 4 da mañá. Sí. E había xente para recibirvos ás 4? No, onte no, pero cando decía, porque cando chegaron as de Roldán ali, había a afición de Roldán a recibiron, dicía por eso, porque foron ali moita xente, e logo chegar ali tuveron tamén a afición que as apoiou, e a nosa afición veu ali a Burela, o sea, a Madrid tamén, a apoiarnos, e foi algo, ver as dúas aficións volcadas foi algo que che puñas a pel de galiño. É seguramente unha das mellores afeccións de España tamén a do Burela, non? A mellor, sin duda. A mellor, sen dúbida, claro que sí. E non houve celebración logo? Ás 4 para casa todo o mundo? Ou aínda houve algo de festa? No, ás 4 xa para casa, xa tuvemos esas 7 horas de camiño no bus. Xa tuvemos as 7 horas de camiño no bus que xa celebramos aí. Pois nada, a seguir celebrando. Agora tocache gañar unha liga. Ten que ser esta primeira, Sí, eso espero, pero primeiro a Copa Xunta que é o 17 de maio. Primeiro a Copa Xunta, certo? Outro título para ganar. O 17 de maio. En Noia, xógase, non? En Noia, sí. Xógase en Noia, pois habrá que estar atentos.